Como valoras a Idade Media na historia de Galicia? Considero que é un período fundamental. Estamos a falar de 1000 anos de historia, o que xa de por si é un dato máis que salientable. E é un momento no que Galicia definixe definitivamente no eido territorial, social e mesmo nacional, poderíamos decir, non? Por lo tanto, é un período clave na historia do país. Que é o reino medieval de Galicia? Sabemos ben que existe un reino medieval de Galicia, o que non sabemos é cando xorde, polo menos hai debate a partir entre os historiadores en canto a orixe a data de nacemento do reino medieval de Galicia, e temos moi claro cando desaparece, que no ano 1833 a creación das provincias e a extinción dos reinos históricos, non? O reino medieval de Galicia é unha realidade histórica que non se pode esquecer, non se pode olvidar, porque está aí. Temos o precedente do reino suevo, que é un período e un precedente histórico moi importante para comprender por que a partir dun determinado momento comeza a haber reis en Galicia e reino de Galicia. Eu penso que o século X é un momento crucial nese período para conformar unha realidade política galega, tendo en conta que hai dous reis que polo menos se intitulan como reis en Galicia durante un curto período de tempo. Refírome a Ordoño II e Sancho Ordóñez. E logo está naturalmente o caso do rei García, que é un reino plenamente independente no que forma parte a actual Galicia e parte do actual Portugal, e que xe o reino de Galicia que vai a quedar con momentos de independencia plena e con momentos de asociación a outros reinos, como o caso do reino de León, ata o ano 1230, cando queda subsumido na coroa de Castela. O que non quere decir que o reino de Galicia desapareza ate ese momento. De feito, os reis de Castela titulanse como reis de Castela, Toledo, León, Galicia e todos os outros reinos. Cales son as persoaxes máis importantes da Idade Media galega? Iso é moi difícil de responder, non? E aparte iso dependerá moito do punto de vista que se adopte, das opcións ideolóxicas mesmo que teñas. Home, eu penso que hai un personaxe crucial na historia medieval de Galicia, que digo Xermídez, polo moito que ten aportado ao coñecemento da Idade Media, tendo en conta que foi o creador ou impulsor de fontes fundamentais como a Historia de Compostela, como Tomboá, como Códice Calixtino, e logo tendo en conta que o momento no que a arquidiócese de Santiago chega a Xereso, a arquidiócese, e no momento probablemente cenital das peregrinacións de Santiago, ou un dos momentos cenitais, non? Eu incluiría tamén ao rei García, por razóns evidentes, non? Un rei dun reino de Galicia plenamente independente, malia o seu infortunio político e persoal, que é ben coñecido por todos. Realmente a súa figura histórica é importantísima. E probablemente eu incluiría tamén un reino, algún dos reis do período suevo, pola importancia e o significado histórico que ten para a historia do país. E os acontecementos máis importantes da Idade Media galega? A creación do reino, a creencia en que Santiago é un lugar onde está agochado o corpo dun apóstolo, e a creación, a sortimento dunhas peregrinacións que, aínda que non son estruturais na historia do país, son fundamentais para dar a coñecer o nome de Galicia fora das fronteiras peninsulares. O espírito de revolta. Normalmente temos identificado Galicia e o carácter galego ca manxedume, cando en realidade na Idade Media o que prevalece é o carácter de rebelión, de revolta. Por tanto, diríamos que son tres características que me gustaría salientar, non? O feito de que un lugar de Galicia se consolide como un lugar de meta de peregrinación, o feito do carácter de rebeldía, serían probablemente dous elementos fundamentais na historia de Galicia. E as institucións máis relevantes? Home, nós temos un coñecemento da nosa Idade Media que está moi mediatizado pola Igrexa, non? A Igrexa é unha institución clave para comprender e para coñecer a realidade histórica de Galicia, por lo menos unha parte dela, non? Porque non hai que confundir a parte co todo, que é algo que a veces tendemos a facer os historiadores, non? Por tanto, os mosteiros e as catedrais son parte fundamental na historia do país. Sinaladamente a arquidiócese de Santiago pola súa pegada religiosa, cultural e política, non? E logo o propio reino como institución, por máis que fora, como digo, como decía antes, reino independente por momentos, reino asociado por outros, pero non deixa de ser importante a figura de que Galicia tiña a consideración de reino durante prácticamente toda a Idade Media.
En canto ás fontes para escribir a historia, cales crees que son as máis relevantes? Ata o século XIII dependemos casi inteiramente das fontes eclesiásticas, como veño de comentar, non? Realmente temos unha dependencia casi absoluta das fontes monásticas e catedralicias, o que realmente é un problema porque nos informa de moitas cousas, pero hai moitas outras as que non nos informan en absoluto, non? Informa daquilo que tiña interese para os creadores da documentación, que eran os monxes e os coengos e bispos e arzobispos da Galicia medieval. A partir do século XIII aparece un novo tipo de documentación, que é a documentación urbana, a documentación concellil, que é moi interesante, e a documentación notarial, que realmente aporta outro tipo de información sociolóxicamente diversificada con respecto ao que acontecía ata o século XIII. Para ti, quen son os historiadores que marcaron un antes e un despois na construción da historia medieval de Galicia? Home, eu creo que hai unha figura clave que é Antonio López Ferreiro, non? Un historiador do século XIX que foi o primeiro que deu o salto a unha historia feita con unha base documental moi forte, non? Moi apoiada nos documentos e non tanto nos cronicóns e nas ideas, digamos, que lendarias, non? E logo na época contemporánea, eu penso que hai un momento crucial que é a chegada a Santiago dun novo agregado de universidade chamado José Ángel García de Cortázar, que creou aquí unha escola, porque realmente foi iso, unha escola historiográfica na que surgiron nomes tan coñecidos como Hermelino Portela, María del Carmen Pallares, Fernando López Alsina, María Luz Ríos e tantos outros que realmente deronlle un vuelco absoluto á historiografía feita no país. Realmente ese son os dos momentos fundamentais, non? López Ferreiro no século XIX, a chegada de García de Cortázar e a súa escola na que sobrexae por méritos propios de Hermelino Portela. Crees que a historiografía medieval de Galicia tense adaptado ás exigencias do método histórico actual? Absolutamente. Eu penso que en Galicia faz unha historia perfectamente equiparable a calquera outra parte do país e da Europa occidental, sin dúbida ninguna. Poderías resaltar o papel que teñen as mulleres na historia medieval de Galicia? Penso que ten unha grandísima importancia. Na Alta Idade Media hai que ter en conta que a muller tiña un acceso ao patrimonio, a un uso e un disfrute do patrimonio prácticamente equiparable a dos homens, o que lle dá unha liberdade e unha capacidade de actuación normalmente descoñecida, pero moito máis importante do que xa doita pensar, non? Iso é moi importante. Pero na Baixa Idade Media a figura da muller non desaparece, non? Hai que ter en conta a figura da muller tal como aparece reflectida nas cantigas, na poesía trovadores que escrita en lingua galego-portuguesa, e a pegada das mulleres no mundo urbano, no mundo comercial é tamén moi importante. Realmente a figura, o discurso histórico da Galicia medieval tense que refacer un pouco pensando na muller que temos esquecido por moito tempo. Que opinión tes do coñecemento popular que ten a sociedade galega da historia medieval de Galicia? É unha mistura de coñecemento en parte académico, en parte lexendario, en parte mistificado, por decirlo de algún xeito, non? Penso que a xente non está suficientemente informada da realidade histórica de Galicia, o que realmente é normal, tendo en conta a escasa difusión que ten o traballo dos historiadores, pero nós temos que ter unha responsabilidade maior, digamos, temos unha parte de responsabilidade nese descoñecemento, por canto que non temos dado o esforzo suficiente para facer unha política moito máis divulgativa, moito máis de acceso a xente común, que entenda que non escribamos solamente para o mundo académico, sino que escribamos pensando na xente común, para que realmente entenda o que nos traballamos, o que intentamos descubrir, non? Hai que facer un esforzo maior de comunicación, de chegar ao público. Crees que houve mitos históricos e historiográficos galegos ou non galegos que marcaron o entendimento e a escritura da historia medieval de Galicia? Naturalmente, pero iso acontece en todos os sitios, é dicir, eu non diría que Galicia xe unha realidade histórica especialmente mitificada ou mistificada. Non penso que a historia de Galicia este condicionada por máis mitos que a historia de Castela ou a historia de León ou a historia de Andalucía, sin dúbida ninguna, é un caso equiparable perfectamente, é dicir, non somos excepción nunha cuestión que acontece en todos os territorios, en todas as nacións. Cales son os retos de futuro da historia medieval de Galicia? Facer unha historia máis inclusiva que a muller, precisamente en resposta ao que me preguntabas antes, recuperar un pouco un relato histórico máis centrado, non tan centrado, corríxome, non tan centrado na historia da Igrexa, sino ampliando o coñecemento hacia a sociedade que non estaba absorbida polo poder eclesiástico, facendo unha historia máis centrada no mundo do poder,
que deixaron os reis de León, de Galicia, de Castela, no territorio do país, é dicir, ata onde chegaba o poder do rei, porque a veces temos a sensación, tal e como escribimos a historia nós, que Galicia era unha especie de gigantesco couto monástico onde solamente mandaban os monxes e os cregos, e iso non é certo. Había moitos outros poderes que influían noutras zonas do territorio galego, por tanto, iso é importante que o coñezamos. E logo me parece que todavía queda moito por facer no terreo da mentalidade colectiva, do estudio da cultura, das sensibilidades populares, iso toda esta boa medida por facer.